composición en sí é importante, pero é un, como che diría eu, é un soporte para desarrollar un lenguaxe. No cal, ese lenguaxe ten que estar desarrollado por xente que teña a capacidade de desarrollalo como ti queres e aportar algo a ese lenguaxe. É moi duro seguir adiante no mundo do jazz? Bueno, é duro porque o jazz sempre está en crisis, o sea, non é que ahora haxa crisis e as cousas de mal. O que está no jazz está sempre nunha música de minorías, ten unha gran ventaxa que é unha música que nunca pasa de moda, porque é unha música creativa. Entonces é unha música onde a creatividade é instantánea. Cando se queda reflexado nun disco, hai emoción, como te dicía antes, é máis maravilloso que pode ocurrir. Eso nunca pasa de moda. Unha música onde realmente haxe unha edad para desenrolarla, como pode ser o soft-pop ou punk, que ainda así tampouco son músicas que tes a grupos como o Rolling, que teñen 60 tacos e están aí, pero bueno, é unha música que non ten claro, que sempre está aí. Ti escoitas un disco de Chico Corea dos anos 30, dos anos 50 ou 60, escoitas un da hora e prácticamente non podes disfrutar tanto de un como de outro. O logo Mordeamán foi publicado no 2005 e case todas as cancións están compostas por vostede. Para cando un novo disco e como será? Bueno, o novo disco teño 2 gravados xa. O que pasa que, como estou metido sempre en líos de outras persoas, como isto de Steve Brown e o de Atlantic Bridge, colaboro con Roberto Somoza, colaboro con moitos músicos, teño un interior de música tradicional, sempre deixo de ver por a última hora. Sempre nos momentos, nos huecos libres, que agora, por exemplo, este mes que teño aí en Burquinha, vamos a gravar. Teño 2 preparados. Eu supoño que no verán do 2011 sacarei un, e a finales dese ano, principios do seguinte, sacarei outro. Xa os teño prácticamente gravados, e teño outro tamén composto a dúo que tamén quero tirar. Pero bueno, tamén hai unha premisa que é a parte económica, que sempre é importante tamén. Como son os discos? Como son os discos? En que sentido? No contido. No contido. Bueno, pois o Lobo Mordomán, como che dixen, é un disco dedicado ao río Tambre. Teño un que se titula Xingra como Area, que non sei eu todavía, que é un percorrido por todas as praias de aquí de Galicia, non? Xingra como Area é un título que me aportou Xaquín, o teu amigo, a miña filla, porque eles, como viviron en Muxía, usaban moita expresión como area, eles tocas moito como area. Entón me pareceu unha expresión moi interesante para incluir. A Xingra é o nome da música no brallete. O brallete é unha especie de lenguaxe, pois, como dos canteiros, pero de música, de músicos, non? Moi antigo. Sería música como area. O seguinte, pois, é o que xa che comentei, que está dedicado a Calabria, nun viaxe que fixen durante este verán pasado, que me encantou, o sur de Italia. Bueno, estou aí. É importante o blues no mundo do jazz? Totalmente importante. O blues ten a capacidade de apoderarse de todas as músicas. Son 5 notas e 12 compases, non é máis que eso. Ten a capacidade de absorberlo todo, porque ven unhas raíces moi fortes como é África, das cales partimos casi todos, porque, como digo, o home ven de África. E aí hai rollo ancestral que é humano, que realmente está implícito no blues, non sei por qué, pero o blues apoderase de todas as músicas, o rock, o pop, a música clásica, o jazz, sobre todo o jazz. En todas as músicas e estilos do jazz sempre está presente.
Pensa que o jazz feito por galegos en Galicia ten características comuns? Hai certas obras xa feitas por este compañeiro meu, nas que eu tamén tive a sorte de participar, Alberto Conde, que ten 3 discos grabados con Caronte Records, que era unha fusión de muiñeira jazz. Como che diría, o que falábamos antes, Breixo, se traballas na música tradicional, cando faz jazz, eso está implícito en ti. Pero se utilizas a cadencia da música tradicional e improvisas sobre ela, eso se convierte en jazz galego, ou música étnica galega improvisada, que tamén se pode chamar etno jazz, non? E hoxe por hoxe xa sabes que todas as músicas están mezcladas, porque podes escoitar un tema de pop con unhas gaitas, como podes escoitar un tema de folk con unhas guitarras eléctricas saturadas, como podes escoitar un órgano Hammond de reggae, dentro está todo globalizado, non se sobe dicir. Xa por último, como ve o futuro do jazz en Galicia? Pois vexo moi alentador, porque están saindo unhas xeracións de xente con... Pois estamos xa pola... penso que xa a 4ª xeración de músicos galegos de jazz. Ahora mismo hai varios elementos que van a pegar moi forte dentro do jazz a nivel europeo e a nivel mundial, porque son rapaces que xa teñen unha educación. Este ano saleu o primer licenciado de jazz galego, que é Jacobo de Miguel, que, bueno, pues foi a primeira licenciatura de música jazz como pianista. Esa xente ainda ten moito que dicir, porque acaban de sair do conservatorio e ainda teñen que facer a súa obra. O futuro vexo moi alentador, porque cada vez, ainda que estamos sumerxidos nunha crisis, a xente ten moito máis conhecimento, ou está arreglado de unha forma ordenada, como pode ser dentro dunha licenciatura. Iso dache a posibilidade de, se tes capacidade, aprender todas as técnicas posibles, porque está arreglado como unha licenciatura. Entonces, se ti tes talento, tes todas as ferramentas para poder sacarlo para fora. Bueno, pues moitas grazas, foi un placer. Igualmente, Breixo, fixeches unhas preguntas moi interesantes.